Son os participantes da primeira Gol River Race, que esta mañá arrancaba de Augas Mestas no concello de Quiroga. Enfróntanse a todo un reto como deportistas, a regata de piragüismo máis longa de Europa. Por diante quedan 100 km ata Salvaterra do Miño. A competición está dividida en 3 etapas. A primeira delas discorre por augas da provincia de Lugo, en pleno corazón da Ribeira Sacra. En total, 35 km desde Quiroga a Santo Estevo, pasando por Monforte de Lemos e Sober. O presidente da Deputación, acompañado pola deputada de Promoción do Territorio e Turismo, asistiu á saída da proba para animar os regatistas ante este desafío. José Tomé sinalou que esta iniciativa, que conta co apoio económico da entidade, é un escaparate inigualable para a promoción do patrimonio fluvial e o enoturismo na nosa provincia. Tras a competición de hoxe por terras lucenses, mañá disputarase a segunda etapa entre Ourense e Castrelo do Miño. A última xornada sairá de Crecente e concluirá en Salvaterra do Miño. A Gol River Race nace con vocación de consolidarse no futuro e mesmo ampliar a súa lonxitude. As previsións apuntan a que o ano que ven a regata comezará na cidade de Lugo.